Moi boas tardes a todos e a todas. As Candelas, festa local da nosa vila de Becerreá, celebrada o 2 de febreiro, marca a metade do inverno e isto reflíctese no refraneiro popular. Moitos dos refrán das Candelas fan referencia á metade do inverno. Dende anteano, os agricultores miraban ao ceo día 2 de febreiro para predicir como sería o resto do inverno, posto que a partir deste día quedan máis ou menos os mesmos días de inverno que os que xa transcorreron. Os refráns veñen a dicir que nas Candelas neva, venta ou chove, o inverno que queda será duro, e se non chove nin venta fará bo tempo. O día da Candeloria, se chove ou venta, inverno entra, e se non venta nen chora, inverno fora. Pola Candeloria, inverno fora, se chove ou venta, inda entra. Pola Candeloria, pon a pita vella maila nova. Polo Santo Antón, toda a galiña pon. Vimos das Candelas, imos pro San Brais, alegraivos nenas, que festas non hai máis.
de 2012 e foi creada para producir diferentes proxectos para os máis pequenos da vila de Becerreá. Comezaron facendo cabalgata de reis, entroido para os máis miúdos e outras actividades nas festas patronais de San Xoán. Fai uns anos quixeron recuperar a festividade das Candelas, patrona da vila de Becerreá, facendo unha festa que sería organizada polas parellas que nese mesmo ano casaran. A festa fíxose por primeira vez diante do cuartel da Garda Civil, cunha fogueira moi grande preto dunhas casetas con mesas cheas de pan, chourizo e touciño. Dentro da carpa había un bar, e fora da carpa unha orquesta tocou cancións para toda a veciñanza de Becerreá. Na actualidade, a Asociación As Candelas segue a organizar esta festa para a veciñanza coa ilusión e ledicia de que non se perda. Bebemos un grolo de viño, sentámonos na fogueira, bailamos e cantamos con Montano. Formada por Rocío Rodríguez, Olga Fernández, Margarita Rodríguez, Mónica Rodríguez, Ana Rodríguez, Sheila López e Belén Villalón, que non son as únicas que traballan nesta asociación, teñen unhas axudas ao seu arredor. As Candelas son unha bonita festa tradicional que queremos que perdure e medre no corazón dos becerrenses co paso do tempo. Presentación dun conto inspirado na Festividade das Candelas, que o escribeu Antía de Cuarto. Chámome Martiño e son veciño de Becerreá. Non hai nada máis importante ca que me chame meu pai o día 1 de febreiro ás 12 do mediodía para ir por xastas. Digo isto porque non son as xastas de lume, nin as de acender para asar os castaños. Trátase das xastas das que precisamos para facer a fogueira a noite. Xa sei que agora vos estades preguntando o porqué de acender unha fogueira en pleno febreiro. Cando San Xoán xa pasou o agosto ainda non chegou, mas explícovolo de moi boa gana. Levántome da sexta e o primeiro que vexo son os veciños de Prados fornecendo cun carro de leña a fogueira das Candelas, que dá paso á celebración do día seguinte. Chámase así porque o nome ten a súa orixe na procesión que se facía o día 2 de febreiro, coas candeas acesas na igrexa. Vístome rápido e baixo botarlles unha man. Xa escoito a meus pais berrar na cociña para que corra por un anaco de touciño. Tin que eu hai que poñela de salar. Esta mesma noite ímonos reunir todos os veciños ao carón da fogueira mentre comemos touciño e bebemos viño, cantando as cancións tradicionais. Sempre me gusta aprender algunha para ensinarlle aos meus netos cando chegue a vello, porque meu avó di que senón a ver como as conservamos. O 2 de febreiro é o día que máis espero do ano, e como a min toda a vila de Becerreá. Teño que levantarme cedo para ir á misa maior, bendecir as candeas que, segundo conta a tradición, se as levo a casa collen poderes que caen as treboadas e ilumean o camiño das almas que deixan este mundo, e ademais, se non chego o primeiro, posiblemente quedes en banco na igrexa. Teño que dicirvos que é un día permuto, pero todo o mundo ten as mesmas ganas de bendecir a súa e ninguén me vai deixar pasar. Pero o mellor ainda dan agora, a celebración dos veciños que se xuntan na Praza do Pobo. E por riba non paga nada, xa que o paga a última parella que se casou no ano anterior.
Que vos parece? A min entusiasma recordar estas cousas de cando era nova. O máis curioso é que nos axuda a orientarnos cun método moi tradicional e casi tan vello como a mí. Os refráns. Dicía meu bisavó que se o día das candelas chove ou venta, inverno entra. E se non venta nin chove, inverno fora. Dito isto, cai sempre sabemos que nos espera un longo inverno. Conto isto, con case 84 anos que ten, tirado da miña pobre memoria, recordando un día 2 de febreiro, no que ao mellor tiño 8 anos, e mirando a través da fiestra como son as cousas agora. A celebración segue en pé. O día 2 de febreiro vexo a todos os veciños e veciñas na rúa con motivo do día das candelas. Mais, moitas cousas quedaron atrás e ponme, ademais de triste, bastante nostálxico saber que todo pode quedar nun recordo caro. Unha tradición tan propia da vida como esta nunca debería pasar a nosa memoria. No piso? Xa está. Pois agora vamos repartirvos as candelas máxicas. Oye, dame vermelho. A mí vermelha. Vai queimar, fala. Vai ser.